Por orden das súas majestades, os nosos reyes e señores, faise saber que para a perpetua gloria de Cristóbal Colón, veciño de Porto Santo, almirante da mar Océana, virrei das terras conquistadas, autorízase a festa na Vila Mariñeira. Estades todos obligados a participar para a honra do veciño que cambiou o rumbo da historia. Así comezaba de xeito oficial a 10ª edición do Día de Colón, co pregón a cargo de José Ramón Pedras, máis coñecido como PTT, con Barro botaba a mirada ao pasado. Era un compromiso que tiñamos xa deste novo goberno, que era recuperar pois unha festa tan emblemática en todo o concello e tan participativa na parroquia de Combarro. Os organizadores non escatimaron en detalles. Co epicentro na Praza da Chousa, as rúas da Vila Mariñeira enchéronse de actividades e ambientación, mercado medieval, comidas, animación e mesmo a chegada dunha recreación da nao Santa María, capitaneada, como non podía ser de outro xeito, por Cristóbal Colón. Agradecer a participación dos veciños, decir, o que a involucración é total, decir, todas as casas están decoradas, con bandeiras, con decoración, a hostelería tamén pois fixo a súa aportación cos seus camareiros, en este caso vestidos de época, con decorados nos seus bares, e para nós o máis importante desta festa é eso, é dicir, que sexa participativa, é dicir, que sexan os propios veciños os que participen, os que decoren. A festa desenvolveuse durante as xornadas do venres e o sábado e houbo tempo para todo. Houbo bailes, teatro, actuacións musicais, xustas do medievo e obradoiros. Tamén a conferencia A clave e a pegada de Colón, a cargo de Carlos de Vilanova e Ángel Carracelas. Unha programación ampla que atraeu a milleiros de persoas a Combarro. Conseguir, pois vai a ser un desarrollo socioeconómico do noso concello. Me decían ainda hoxe os establecementos hoteleiros que van a colgar o cartel de completo. Estamos falando do mes de maio, que era tamén algo dos nosos objetivos, de facer eventos fora da época alta, en este caso do Brán, de traer eventos que encheran de xente o noso concello. Todo un pobo entregado a esta festa e disposto a reivindicar a figura dun dos seus veciños máis ilustres. Que tamén sirva para defender esa teoría do Colón galego, do Colón de Pontevedra, do Colón de Porto Santo, do Colón de Poio.